Chantada e Carballedo terán outra vez un obradoiro de emprego compartido que se estima arrancará no mes de setembro. Así o anunciaba nos pasados días a Consellería de Economía, Emprego e Industria a través do delegado da Xunta na provincia Xosé Manuel Balseiro. Os concellos de Chantá de Carballedo presentaran un proxecto conxunto que foi seleccionado xunto co de Monforte de Lemos, outro compartido entre o Sabiñao o Pantón e Sober e tamén a tres bandas o de Quiroga, Ribas de Sile e o Caurel. En total, estes talleres que mesturan formación de cara a empregabilidade e obras ou servizos directos para cada concello reciben un investimento de algo máis de 840.000 euros que chegarán para un total de 70 desempregados nestas comarcas. Os programas Xerai durarán de 6 a 8 meses unha vez postos en marcha. Unha vez resolta esta convocatoria, a selección do alumnado realizarase a través das oficinas de emprego. Terán preferencia en xeral as persoas que perciben o risga, mulleres, vítimas de violencia de xénero, menores de 30 anos, traballadores que esgotaran o subsidio ou parador de longa duración. Tamén demandantes de emprego maiores de 45 anos ou persoas en título universitario ou de FP superior, así como mulleres e homes con diversidade funcional ou en risco de exclusión.